unha Europa que non sexa do capital, que sexa unha Europa da mocidade. Creemos que é posible erradicar esos contratos precarios e queremos que é posible unha educación pública para todos e de todos, igual que unha sanidade pública universal. Por riba teñen un amparo do Poder Judicial, e non digo dos xuíces e magistrados e as xuízas e magistradas, que hainos e hainas, naturalmente honestas, e que fan o que teñen que facer, pero que o Poder Judicial e o Poder do Estado malla neles, ou nelas. Corruptos, prevaricadores e prevaricadoras, da maioría de goberno que ten o Partido Popular no Concello da Capital de Galicia. Naturalmente, con televisión, chourizos, que deso saben moito, e cousas por estilo. Seguirán dirixindo todo dende tudo. Esa é a ética. Porque a primeira corrupción de Alianza Popular e o PP era que procedían do fascismo que machacou a xente que nos anos 70 matara a Amador e a Daniel aí impunemente. Esa é a primeira corrupción. A violencia das leis feitas contra a Constitución que se están facendo todos os días, cando fai falta, mandan a violencia física dos homes de negro. Non eses que di Núñez que están logrando que os homes de negro, eses dos organizacións internacionais do Fondo Monetario, non veñen a inspeccionar as cousas en Caetano, porque os homes de negro xa son eles, ademais tristísimos. A mí me interesa na Europa da 1789, a mí non me interesa a Europa do Terceiro Reich, non dos nazis, das metrópolis coloniais, do exterminio de África, do saqueo de América. Eso non é Europa. En cambio, a Unión Europea de hoxe é o equivalente deso. Que no noso país, nesta comarca, superemos o 33% de desemprego, porque, como di Álvaro García Linera, vamos a estas eleccións a loitar, e mesmo queremos convertir este acto nun exercicio colectivo para prepararnos o que vai a vir despois das eleccións. É catástrofe que estamos vivindo, temos moitísima ilusión, porque estamos sumando para ser cada vez máis fortes. Igual que vamos sumar neste gran alianza da esquerda rupturista europea, da esquerda que quere esa nova Unión Europea que nos están negando desde o bipartidismo a que temos dereito e a que vamos ter capacidade de acadar. Deámoslle a primeira tunda, a primeira derrota o próximo día 25 nestas eleccións ao Parlamento Europeo. Bye.